Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, don Ramón Vázquez, tenga palabra. Señor conselleiro, a xente, a ciudadanía, a xente da rúa, está cansa de que aboten a rúa do seu traballo sen motivo. Hai moitísimos traballadores e traballadoras que este Nadal, antes de disfrutar de algún día de vacacións, van a recibir unha carta de despido por parte da súa empresa. E a xente está cansa de que responsables públicos cometan neglixencias, amparen neglixencias, encubran neglixencias e non suceda nada. Cando eu pido que se cese o responsable dos servicios complementarios do comedor escolar é porque hai motivos máis que sobrados para que se produzca ese cese. E os enumerei claramente. Se vostedes empeñan en cubrir a xestión deste señor, será vostede quen teña que asumir esa responsabilidade. Iso xa non é cuestión da miña vontade. A ventaxa que ten, eso sí, a súa estrategia de repetición redundante de argumentos é que son tremendamente previsibles. Leva vostede, dende que se iniciou esta crise dos caterings, cunha letanía constante de que se sirven 50.000 menús diarios, 70.000 menús diarios nos comedores escolares. Sí, en todos, nos de xestión directa e nos de xestión indirecta con catering. Pero que o problema foi nos de xestión indirecta, nas empresas de catering. Refírase a eles, non son 70.000, eu lle dou o dato, yo completo, son 11.700 menús diarios os que se reparten en empresas de caterings. Esa é a cifra. E en 2.100 de eles, é dicir, 2.100 nenos, se viron afectados por este problema en 21 centros. A vostede lle parece un problema menor? Pois verá vostede, son o 18% dos usuarios os que se viron afectados por esta crise. Foi o 16% dos centros que teñen servicios de catering os que se veron afectados. Para vostede un problema menor, é un problema menor. Para nos non. Para nós non é un problema menor. E para as familias tampouco. Para as familias, dende logo, tampouco. Demagoxia. Dice que, dende a que somos demagoxia. Ben, tamén as empresas deben de ser demagogas, porque as empresas do sector veñen de exixirlle a Xunta de Galicia máis controis. As propias empresas, a Asociación de Empresas de Caterings, lle exixen máis controis. As propias empresas lle piden que se dé prioridade ás empresas galegas frente ás de fora e que se empreguen produtos, alimentos locais. Debe ser que as empresas son tremendamente demagogas. Iso é o que garantiza a súa rendabilidade, a demagoxia. Vostedes son mesmo nefastos para xestionar o seu propio modelo, que isto é o máis grave, porque vostedes cuestionan o noso modelo, pero os resultados do seu modelo son o que eu lle dixen. Iso sí que é increíble. E por outro lado, fíxese vostede, a solución que vostedes lle dan ao problema con dúas empresas que se manifestan absolutamente negligentes, dando comida en mal estado ás familias, é outorgarlles o contrato a outra empresa, sí, Ser Unión, que xa ten sido descuberta e incurrido en problemas do mesmo tipo. Esta é unha grande solución. É dicir, para vostedes os antecedentes non teñen ningún tipo de importancia á hora de facer unha adxudicación. Non se estudian os expedientes. Da igual o que pasara con anterioridade. Vostedes, ademais, incurren noutro rol dende o noso punto de vista imperdonable. Como pode vostede equiparar os concellos e as ampas á hora de asumir a xestión dos comedores escolares coa Xunta de Galicia? Como pode vostede equiparar un concello cando asume unha competencia impropia como é un servicio complementario educativo, competencia da Xunta de Galicia, da Consellería de Educación, e cando precisamente debido ás seivas da Xunta de Galicia asume esa prestación de servicio, vostede dice que como é que o fan a través de xestión indirecta? Podeme explicar no seu seguinte turno como fai un concello para prestar ese servicio nunha modalidade de xestión directa? Como a través de empregados públicos nunhas instalacións da Consellería de Educación pode prestar un servicio a través de xestión directa? Pódeme vostede decir como un AMPA
pode contratar persoal público e prestar nunhas instalacións propiedade e titularidade da Xunta un servicio de comedor a través da modalidade de xestión directa. É iso posible? Pode un AMPA ser responsable de asumir a xestión que non aplica, que non emprega a Xunta de Galicia e encima ser culpada de privatizar os comedores escolares? Dende logo, hai que oír cousas realmente increíbles, realmente increíbles. Asuman vostedes responsabilidades, señor conselleiro. A xente, a cidadanía, está cansa de que vostedes metan unha e outra vez a pata e non pase nada. E se non asume vostede a responsabilidade de cesar os máximos e inmediatos responsables desta crise dos caterings, terá que asumilas vostedes, señor conselleiro.